largo da miña vida pois fun entrando en diferentes estilos de música, grupos, música tradicional, coros, música punk. Eu isto que fago como unha orquesta, pois hai antiguamente, desde pequeniño, xa o facía, se pode decir, pois como neno gaiteiro, me contrataban os vellos pois para animar as festas. E todo isto pois un pouco se vai mamando aí, non? Pero eu ao final eu bebo de onde participei. Entón pois participei en músicas improvisadas, que xa é popular, pero así como participei en grupos de diversa índole, pois música tradicional, grupos de punk, rondallas de Nadal, pero sobre todo tirando da música popular. Eu o que pretendo transmitir, pois tampouco son che grandes cousas, pero sencillamente é o que vin facendo toda a miña vida, e o que eu fago, que o resto sean partícipes e que disfruten, sobre todo que disfruten, que o pasen ben e que estean comigo, e de vez en cando pois metes guiños, algunha patadiña, pois para que a xente, se non disfruta, pois lle dá rasca a cabeza e pensa un pouquiño, pero bueno, algo diso tamén hai, pero sobre todo pois me te pasado moitas veces de acabar unha festa, non? E que che viña alguén que che diga: había tempo que non disfrutaba tanto. E iso, pois que bonito. Con Manolo Rivas chamarome hai un ano e medio para presentar no Culturgal o libro do Reposo e a Mestra, onde el leería o conto e eu faría ambientación sonora. Pois para min foi como abrir a miña caixa dos ojetes, non? E o que eu toda a vida anduven facendo, que era facer sonido cun hacha de cousas, pois aí de repente saquei renda solta aí, non? E entonces pois foi unha presentación no Culturgal, onde foi unha historia improvisada, onde non ensaiáramos. Eu tiña un texto que el ia ler e eu tiña que facer ambientación sonora por detrás. Sonidos de gansos, os tronos, que si un, bueno, o mar, que si un hacha de cousas. E bueno, ensaiámoslo xusto unha hora antes de salir a tocar e saliu apoteósico. Entón despois se seguiu facendo por escolas e seguímolo facendo, e un prazer conocer a Manolo Rivas e poder estarlo acompañando nesta cousa, non?